Hadas e monstros, viaxe pola mitoloxía galega e máis aló. Benvidas e benvidos ao noso programa da Pingüibiblio, no Crade Oroso. Hoxe imos viaxar por un mundo cheo de maxia, misterio e algunhas criaturas un pouco perigosas. Falamos da mitoloxía galega. Pero que é iso da mitoloxía? Pois son contos moi antigos que explican cousas que a xente non entendía antes. Porque hai tronos, monstros e bosques encantados. Exacto! E nós no Crade Oroso investigamos algúns seres moi especiais. Queredes coñecelos? Sí! Os ananos. Eu vou falar dos ananos. Son pequeniños, ocultanse no bosque e escapan dos humanos. Din que teñen tesouros agachados e que son moi traballadores. Pero se os molestas, prepárate. Poden facerche unha boa brincadeira. Xa o creo! O basilisco. Shhh, silencio, chega o basilisco, metade galo e metade serpe. Din que pode matar coa mirada, pero tranqui, tamén lle ten medo a un espello. Así que se ves non fuxas, mira con o espello da mao. Reflexo máxico e salvado! A coca de Redondela. A coca de Redondela é un dragón mariño que vive do fondo do mar. Din que roubaban as mozas da vila, pero un día os mariñeiros decidiron loitar contra ela e venceron. E así naceu a festa da coca que aínda se celebra. O centauro. Eu falo do centauro. Metade home, metade cabalo. Forte, valente, pero tamén algo teimudo. Gústalle galopar libre polos montes galegos e ensinar leccións de sabedoría. Un amigo da natureza, sin dúbida. O cíclope. O cíclope solo ten un ollo, pero ve máis do que pensamos. É enorme, vive nas montañas. E aí garda o secreto do lume e das pedras. Iso sí, se lle pisas un pé corre, porque se enfadase moito. O cancerbeiro. O cancerbeiro é un can con 3 cabezas. Garda a entrada do mundo dos mortos e non deixa pasar a ninguén. Pero din que se cantas unha canción bonita pode dormir un pouco. Durme cancerbeiro, durme cancerbeiro, durme cancerbeiro, durme cancerbeiro.
por último a esfinxe, que é metade de león e metade muller. Encántalle facer preguntas e acertixos. Se non sabes a resposta, mal asunto. Pero nós do Cradoroso sabemos resolver calquer enigma. Porque somos pequenos pero sabios. E ata aquí o noso percorrido pola mitoloxía galega e universal. Ananos, dragóns, monstros e enigmas. Todos teñen algo que ensinarnos. Que a máis existe cando imaginamos. E cada historia agora un segredo. Gracias por escoitarnos e hasta o próximo programa do Cradoroso.